elegantes, que o que a pequena pretendía decir, moi elegantes, de corazón sobre todo, e moi intelixentes tamén, porque hai que ser elegantes e intelixentes para que neste mundo tan desordenado que nos tocou vivir, dedicar o máis valioso que temos, que é o noso tempo, a conquerir que as persoas menos favorecidas se atopen un pouquiño mellor. Hai que ser moi elegantes, moi inteligentes e moi generosos para levantarse polas mañás e ir á Cruz Vermella a axudar os nosos maiores, esos que nos deron todo, que nos trouxeron aquí onde estamos, axudar a recordar cousas que a veces teñen olvidadas. Hai que ser moi generosos para moitas veces que a comida medio de xerir, dirixirnos a nosa entidade para apoiar os pequenos nos seus deberes e nas súas tarefas escolares para conseguir un futuro mellor para eles. Tamén hai que ser moi generoso para enseñar a nosa lingua a esas persoas que non a dominan e que tanto problema lle ten non dominar esa lingua. E iso todo, facédolo vos todos os días, desinteresadamente, pero con moito cariño e moito amor. Frente á dureza que nos presenta a vida, vos sodes a outra cara da moeda, sodes o que os dá de todo desinteresadamente e sen pedir nada a cambio. Non me quero olvidar dos meus compañeiros de preventivos, que por aí están, como sempre, velando por a nosa seguridade